Pois estamos con todos vostedes de novo, dende Ribadumia, e é o momento que lles anunciaba xa fai uns minutos de falar de viño, do mundo do viño, de como se debe de catar, como debemos de apreciar o viño. E isto o facemos e lle damos a benvida e a boa noite a José Luis Aragunde, sumiller, campeón mundial no ano 2015, fai agora 10 anos, e aparte de eso xerente de un negocio, non sei como chamalo, que se chama Ribera de Feciñas en Cambados, pero bueno, é máis que un restaurante, é máis que unha tenda de viños, non sei canto é. Para mí sempre foi a vinoteca, a vinoteca Ribera de Feciñas. A vinoteca, pois aí o deixamos. Sí. Benvido, moi boa noite, como estamos? Boa noite, gracias por invitarme. Bueno, un placer. Antes de empezar nesto, sí me gustaría que nos fóramos a este fin de semana. O venres se reciben aquí os mellores a un equipo de 160 sumilleres e catadores profesionales na terraza de Martín Codas, e o sábado campeonato, sexto campeonato de España en Cambados. Que importancia ten isto e que complexidade ten organizar un campeonato de España de cata a cegas, en este caso? Bueno, pois para min moi importante, evidentemente, porque é a sexta vez que organizo un campeonato deste estilo, pero sobre todo porque eran Cambados, tiña un pouco máis de responsabilidade, máis que outras veces. Xogar na casa ten máis responsabilidade. Exactamente, entonces, pois nada, aínda que xa temos a experiencia de outros 5 anos atrás, que se fixo sempre, normalmente, en zonas con tradición de viño, claro, como é Jerez, como é San Sadurní de Noia, Peñafiel, claro, etcétera. Pois e a primeira fora en Villagarcía, non? A primeira foi en Villagarcía, sí. Villagarcía foi como o primeiro proxecto piloto, porque eu, despois de participar xa 9 veces en 9 campeonatos seguidos do mundo de cata, pois o francés encargado do campeonato do mundo, que é Philippe de Cantenac, que traballa para la Revue de Vin de France, que organiza este campeonato a nivel mundial, pois nos animou a facer un concurso en España. Entonces, dos 4 campeóns que quedamos ese ano, pois eu fui unha persona que me vin como un pouco máis disponible, sobre todo por tempo, por a miña actividade, para facelo. Entonces, aproveitando que en Villagarcía, en a feira do viños que se chama Castes, que normalmente en novembro, en Villagarcía da Rousa, pois xa había feito 2 catas dese perfil, un nivel menor, pois pensamos que era un bo proxecto piloto para ser o primeiro campeonato de España. Así se fixo, con moi boa aceptación, un pouco máis dimensión máis pequena, menos equipos, prácticamente a mitade, pero foi para min tamén ver se realmente era capaz de meterme nunha liada como esta deste campeonato. Saleu moi ben, e así foi sucesivamente hasta que este ano foi en Cambados. Estamos falando de un campeonato oficial. Sí. Estamos falando de normas internacionales. Estamos falando de moita categoría. Sí. Ben, como ben dixen antes, esta revista francesa que posiblemente, se non é máis importante do mundo, de Europa seguro, en a revista que ten moita proxección a nivel internacional. Bueno, como xa conozco despois de ir 9 veces seguidas a Francia a estes campeonatos, pois entonces, bueno, é unha responsabilidade facer este campeonato, pero é un encargo deles que se sabía que estaba facendo en outros países. Así que, por exemplo, en China, xusto antes de facelo de Villagarcía, sabía que en China se habían presentado, non sei se 20.000 ou 40.000 personas para, ao final, conseguir un equipo. Entonces había moitos países, en España non. Entonces eu pensei que se non facíamos un campeonato, pois incluso o noso título de campeón do mundo perdía valor, non? Hai que facer un campeonato. Entonces foi ese momento clave de decidir, e aí hasta ahora pois seguimos moi contentos e con ganas de seguir. Home, claro. Pero dende que vostedes, me gustaría que dixera que dende que vostedes dicen, bueno, abrimos o turno de inscricións de campeonato. En cantos minutos se cubre o cupo? Pois mira, este ano
en menos de 3 minutos, entre 2 e medio 3, exactamente non sabemos porque aí sei moita xente que me dixo é que 3 minutos xa non poden entrar, entonces sabíamos que está aí o corte. O ano pasado pasou o mismo que pasa, o sistema bloqueouse porque todo o mundo está a mesma hora, este ano, pois, bueno, fixemos un sistema máis complexo, máis potente, aguantou perfectamente, pero foi isto. A verdade é que xa sabíamos que máis ou menos podía pasar algo parecido, hai outros campeonatos, bueno, hai outro campeonato en España que en vez de por equipos ou por parellas de 2 personas, que en Barcelona, Madrid, organiza unha famosa, unha importante importadora e distribuidora de viños, que hai un premio económico importante, que son 40.000 euros a parella que gana, o sea, que non está nada mal, por un día non está nada mal. E pasa o mismo, é moi difícil, cada vez hai máis xente que se quere apuntar, sei que quedaron máis de 50 equipos fora. Sexto campeonato de España de cata cegas, mesas de 3-4, equipos de 3-4, 40 mesas, 40 equipos, 160, mesas de 3, eu creo que vi unha ou dúas, nada máis. Dúas mesas de 3, en principio son de 4, pero debo pasar que alguén... Claro, falla un equipo. Sí, exactamente. ¿Cómo se forma un equipo? ¿Esto es como un equipo de fútbol, como un equipo de... ¿Cómo se entrena todas las semanas, todos los días sí, día non? A ver, normalmente sei por lo que facemos nós temos aquí un grupo de cata en Cambados, na Ría de Fiñás, que levamos prácticamente casi, vai facer ahora 23 anos que nos reunimos todos os jueves para catar viños. Levamos máis de 1000 e pico catas solamente do reunión do jueves, despois aparte, pois a veces veñen viticultores, enólogos de outras que dan catas, pero máis de 1000 catas. Sei que en outras zonas, en outros países, pois están facendo o mismo. Al final son amigos, de feito hai algún grupo de tal que se dividen para facer 2 equipos. O problema é que podan entrar todos, porque todo o mundo que estuvo aquí, a verdad, a maioría son personas importantes, conocidas, expertos, exactamente, pero non todo o mundo pode apuntarse porque non hai cabida para máis, senón seguramente habría máis xente. Entonces, normalmente son reunións, senón semanales, mensuales, que se reúnen para que alguén do grupo pois compra o viño pois en tiendas, en online, entonces pon a proba os restos equipos. Isto non ten máis truco que entrenamento, catar as cegas é o que hai que facer. Quanto máis experiencia, evidentemente que hai que ter certas condicións, pero moito entrenamento, sen duda. Cata cegas é que non se sirve non se sirve nin en botella con saco, vale? Se sirve en decantador. A forma da botella dá moitísima información. Pola forma da botella xa pode saber que non é. Por exemplo, as botellas Ring, típicas dos viños de Alemania, por exemplo, de outras zonas tamén, antes se utilizaban moito, estaba moi de moda aquí en Rías Baixas, agora se utiliza máis a botella Borgoña, pero en Alemania, a non ser que sea un estilo máis moderno, que ahora sí empezan a ver de outro tipo de botellas, todas son así. En Borgoña, todo o mundo fai a tipo de botella Borgoña, en Burdeos, casi imposible ver unha botella Borgoña, entonces podes descartar pola forma da botella o que pode ser. Entonces, se xa leva lacre, non leva lacre, se leva cápsula, a xente solo con ver eso dá moitísima información, por lo tanto o viño se decanta, non se sabe nada. 8 viños, 6 variedades, creo, non? 6, 8. Son 8 viños diferentes de calquer parte do mundo, donde foron dous champáns. En este caso, dous champáns espumosos que eran champán, podían ser calquer espumoso. Da champaña. Da champaña, exactamente. De feito, había 3 viños da zona de Champaña, porque foi un pouco unha sorpresa, porque había un Coteau Champanois, que é un viño tranquilo que se fai na zona de Champán. O sea, había 3 viños dali. Normalmente suele ser máis variado porque, bueno, suele ser coller algo de Novo Mundo, Nova Zelanda, de Sudamérica, poñer un pouco para este ano, pois, bueno, a veces hai que un pouco xogar coa sorpresa, exactamente. Sorpresa. Un albariño a Rías Baixas, un caíño de Rías Baixas. Había que facer un guiño, que non sempre se fai, porque a xente, cando se fai nunha zona, sempre estás esperando que poñan un viño desa zona. E a veces non se pon para... E non se puxo un albariño, sino un caíño. En este caso, vamos a pedir unha variedade autóctona de aquí, un caíño, que, bueno, eu estuve revisando todas as probas, creo que a mitad
a mitad máis ou menos ou algo máis da mitad puxo que era Galicia. Moita xente puxo Ribeira Sacra, pero moita xente puxo Caíños, E variedad, sí. Hubo quen acertou incluso o viño completo, sí. Hubo quen acertou. Pero porcentaxe pequeno. O viño completo que eu sepa, solo un equipo acertou completo. Pero varios... Había dous equipos galegos, non? No, había máis equipos galegos. Eu en principio pensaba que só había 2 equipos, pero había 2 de Pontevedra. Ajá. E un de Vigo? Un de Vigo, sí. Outro de Coruña, e había outro equipo máis de... Bueno, tamén da zona de Vigo. Ajá, 4 ou 5. Había 5 equipos. 5 equipos, vale. Digo porque un Caíño é unha variedade moi escasa, con moi pouca produción todavía. Este Caíño, que en este caso era de la bodega de Zárate, de Eulogio, de Vigo Locho, era un viño que... Un dos membros do equipo de cata, non? Tamén, do campeón do mundo tamén, no 2015, claro. Que estuvo ali, pois abrindo as botellas, e preparando, xa tiña experiencia bastante en isto, inda que pensemos con a Caíño, unha variedade que non se conoce por aí, sí se conoce, porque estas son personas, a mellores de sumilleres, que saben de que están falando. Igual conocen mellor os viños de aquí que moita xente de aquí, sí se conocen. Os que, digamos que... outra cousa, porque logo entramos en máis detalles, pero para que non se me esquenza para a audiencia. Hai que adivinar nunha copa de calidad, vamos todo de calidad, unha copa de calidad, se sirve un viño con decantador, solo se ve unha xerra de viño para que nos entenda a audiencia, se sirve, e de aí os 4 membros da mesa teñen que adivinar que variedade, que país, que denominación de orixe, exactamente, que bodega e hasta que añada. E añada, sí, neste caso é unha proba, concurso, a dinámica é sencilla. Unha vez cada unha das persoas ten unha copa, sirve unha pequena cantidad de viño, eses todos que está dicindo, añada, país, ten unha puntuación, o que máis puntúa é saber a variedade, que son 10 puntos, despois os restos son 5, ou a añada son 3 puntos. Máximo por viño creo que son 26 puntos, se non me equivoco. Entonces, entre os 4, cada equipo ten a súa forma de catar. Nos, as veces que participei, deixamos uns minutos porque son 10 minutos por viño, pois os 2 primeiros minutos 8 viños, 10 minutos, 2 horas. Exactamente. Para que nadie influya, pois sempre estamos uns minutos donde cada un el mismo ten que intentar adivinar. Porque aí se influye moito neste caso, se por equipo, se un di isto, demais, normalmente se desconcentran, xa empezan a ir por aí. O mellor é que cada un teña a súa opción e despois se pon unha aposta en común. Mellor, se coinciden 3, está claro, se cada un ten unha opinión diferente, aí sí que empezamos a discutir que é o bonito deste campeonato, porque hai campeonatos que son individuales, donde non hai este diálogo, esta discusión, que a mí me parece máis bonito. Cada un toma as súas notas e apunta. Razonar, o razonamiento, porque cando estás perdido, non sabes nada do viño, hai moitas formas de catar, pero hai unha que empezar a razonar. Vamos a ver, un viño que a mí parece que, por exemplo, que hai bastante alcohol, pode ser dunha zona cálida, pois se descarta zonas frías. Parece que polos aromas o suelo parece un suelo máis de tipo granítico, por exemplo, que dá uns matices diferentes. Entonces vas descartando unha elaboración máis ben con madeira, sin madeira, máis moderna, máis clásica, eso dá moitas pistas e pouco a pouco descartando podes chegar. É unha forma, vas analizando pouco a pouco, chegas ao final a un viño que a veces desa forma se acertan moitas cousas, A veces un viño se acolles e dices, isto teño claro, isto é isto. A mí, de feito, no último campeonato do mundo onde eu participei como catador, que foi en Burdeos, un dos viños foi poñermo aquí e dicir, isto teño claro. Quedaron así, pero a cuestión de 5 segundos. Quedaron nosotros así, no, tranquilos. Esperamos 2 minutos. Entonces eles empezaron a todos. Claro, tú, cando alguén xa sabes que ten o viño, estás... Bueno, ao final, un dixe unha cousa, outro outra, pero vamos a ver, pero isto non é isto. E foi dicir eso, pois sí, pode ser. Entonces aí todos fomos o mismo. Era
Mallao, viño completo, 26 puntos, sí, era clarísimo. Nunha cata, a cegas, hai que ter moita suerte tamén, non? A suerte conta moitísimo, pero os que ganan non ganan por suerte. No. Hai que ter suerte, e hai moita xente que cata moi ben, ese día non ten un bo día, bueno, non puntúa como debería. Claro. Pero os que están aí non é por suerte. No, me refiero a ser campeón, lóxicamente, claro. Hai que ter suerte de que caigan algún viño que hayas probado, porque... Que non te confunda, que poidas arrimar... Punto de suerte hai que ter sempre. Claro, a eso me refería. Pero que si hai que ter, digamos que, me gustaría que definiras un pouquiño, porque falamos para toda a audiencia, e me gustaría tamén que fora un pouco escuela de cata, non? É dicir, nós temos un viño nunha copa, cando esta noite vayamos a cenar ou mañán, a hora da comida ou este fin de semana que nos reunimos con os amigos, como debemos de enfrentarnos a unha copa de viño, incluso que conozcamos ou que non conozcamos. Temos que primeiro fase visual, logo nariz, logo mover un pouquiño para que se abra, en boca, vale, pero logo como se almacena toda esa información, como se memoriza para que eu, dentro de un mes, dentro de 2 meses, de 3 meses, eu tomo ese mismo viño, sin saber que é o mismo, sin ver a botella, e eu podo chegar a recordar que este é o de Manolo ou o de Pepe. A ver, o recordar... Como se entrena, digamos, que a mente? O recordar un viño e acertar é un pouco casi unha anécdota, porque realmente o viño non se fixo para catar e para adivinar o que é, se fai para disfrutar, para acompañar, disfrutar da comida, disfrutar solamente do viño, o das catas, destas catas as cegas, que é verdad que está moi ben saber e acertar, é algo, porque ao final isto como un xogo, o xogo é algo que nos gusta a todos, é algo intrínseco do ser humano, a todos nos gusta xogar e debemos de xogar. Antes xogamos máis que agora, cando somos adultos deixamos de xogar, por eso agora facer isto, pois o disfrute é grande, porque non estamos acostumbrados a facer isto. Entonces, poder adivinar un viño, pois é algo que está moi ben, sube un pouco o ego e todo, pero que tampouco é o final lo importante de un viño. Agora, se ti o que queres, porque me parece que hai moita xente que ao final lle gusta, como todo, saber a cultura general, saber do mundo do viño, pois o que tes que facer é, a mellor empezar con, hai que ler algo, porque hai que saber das variedades, non só eu, tamén hai que ler moito, xa leí moitos libros do mundo do viño, ahora menos, pero hai que ler para saber. O mundo do viño é moi complexo, solo en España máis de 4.000 bodegas, máis de 400 marcas, máis de 80 denominacións de origen distintas. En España solamente. Claro, en España, e logo non vayamos a todo o mundo. Entonces isto, quero decir que poder diferenciar unha variedade, a mesma variedade albariña posta aquí ou en Australia, non é o mesmo. Non é o mesmo, claro que non é o mesmo, porque outro clima, outro suelo, pero para a pregunta que me estaba facendo antes, o que hai que facer é ter a mente moi aberta, e probar moitas cousas, pois cando vas por aí, pois hai xente que só pide o mesmo viño, pois eu solo bebo Ribera do Duero e nada máis. Bueno, pois ahora mismo, que hai bastantes variedades, bastantes viños diferentes de moitas zonas, as cartas dos restaurantes agora son bastante ricas en ese aspecto, pois preguntar, probar, preguntar á persona encargada ou mesmo ter un pouco de curiosidade. A curiosidade é o que fai que ao final poidas aprender de algo. Entonces, hai que ser curioso, hai que probar outras cousas e ser un pouco sensible tamén, porque, bueno, evidentemente, se ti queres saber algo máis de viño, non podes estar sempre bebendo o mismo. E hai cousas moi interesantes, moi sorprendentes, e como en todo, hai o que a mí non me gustaba antes a lamprea, non quería probar, pero cando agora xa que a probo me encanta, quero decir, que hai que probar. Me dicen, non, que a mí non me gustan os viños estes que parece que non ten nada de color, eu son de... cando probas viños así, dese perfil, como na Pinot Noir de Borgoña, que son sutiles, finos, que hai outras, buscanse outras cousas, non se busca esa textura, esa opulencia que pode ser un viño de aquí de Tempranillo ou un Burdeos, pero que ten outras características, se nese momento, cando probas algo así, increíble. O bo diferenciámoslo todos, non? A veces costa, a veces non a primeira, non é a primeira,
pero bueno, cando hai un viño destes, un super viño destes... O mellor semiller pode ser en unha cata confundido con un viño barato pensando que é un viño caro? No. É difícil, non? É moi difícil. Hombre, pode ser un momento que... Algún vídeo anda por aí, pero... Despistado. Bueno, a ver, a mellor si hai algún vídeo así. A ver, a mí en o mellor me veñen alguén a probar, mira, gustache meu viño, non sei que, eu tampouco mellor sou capaz de dicirlle a verdad. Sabes, e mellor tamén, no, sí, moi ben, cantas veces, no, o viño que fas está moi bo, este... Pero non compro. O mellor non é tan así. Bueno, hai un pouco tamén de respeto. Sí que hai a veces algún vídeo de eso, pero bueno, todo eso hai un vídeo entre... Todos podemos ter unha mala hora, e non as 24 horas estamos claro. en momento de cata, non? Sí. Eu podo decir que xa fixe moitas catas en donde en algunha pois non acertaba nada, non daba unha, había 5 viños de Rías Baixas, puxenos cada un a parte do mundo, e outras veces que estás centrado e apuntas a todos e acertas bastante. Eso depende tamén de ese día, logo que influye moitas cousas, a tu estado de ánimo, o clima, a presión atmosférica... Os catadores, unha curiosidade, os catadores non poden ir perfumados ás catas, non? Non deben, eso non debe, pero non é a primeira vez que... Pero tampouco sin duchar, non? Estaríamos na mesma, sería máis ou menos o mismo. Pero non é a primeira vez que estás nunha cata, bueno, por suerte sin duchar, nunca, pero con un perfume destes intensos moi potente... Porque contamina. É unha cuestión que contamina os aromas. Que son demasiado. Incluso a mí me pasa con miña muller, Olga, cando me dá seu viño da súa copa, inda que non bote perfume, me cheira a ela, cheira diferente. O sea, as persoas, al final, temos un olor e sí que influye. Vostede é profesor de educación física. Sí. E todo empezou por culpa dos abuelos, non? Bueno, sí, meu abuelo, Moncho Bajo en Cambados tiña unha taberna que sempre estuvo como 70 anos máis ou menos aberta. Logo meu tío Abelino tuvo un bar, eu estuve, pois, cando tiña 15 anos, e iba a botar unha man, e me gustaba a hostelería. Estaba estudiando e meus compañeros de piso sempre decía que quería montar algo de hostelería. Despois o do viño empezou a gustar un pouco máis tarde, entonces era o momento. Entonces vimos ese sitio que era espectacular, en frente do mar, Ribeira de Fefeñáns, e de aquí onde vamos a facer a vinoteca. Fun así, meténdome, compaginando as clases estuve en 17 anos dando clase en Vigo, nun instituto, con o que bueno, de levar a vinoteca. Antes, bueno, moitas horas. Os 5 primeiros anos, que creo que cerramos solamente o día 1 de enero, o resto sin vacacións e sen nada. Traballar. Sí, traballar hasta que se fora o último cliente. Pero digamos que para estar e para vivir este nivel de profesión, de dedicación, ten que ser a pregunta ao revés, que é o viño para vostede? Ou que significa o viño para unha persona como vostede que disfruta non só bebendo, sino que enseñando, practicando, divulgando, vendendo, importando, exportando? Home, para min é o meu medio de vida. Teño a suerte de que podo traballar da miña pasión. Eu non me queixo de que antes tiña un traballo que era profesor de educación física, moi bonito, estaba encantado, con compañeros de traballos, vamos, me iba todos os días a Vigo, que é de onde daba clases, iba sempre feliz, non? Pero descubrí un mundo ainda para mí máis apaixonante que era o mundo do viño. Entonces poder decir, bueno, sacar rentabilidade, porque empecé coa vinoteca, pero nestes momentos, bueno, despois cambiamos, un pouco de casualidade montamos, miña muller e unha tienda en Cambados, a tienda levou a distribución a importación, foi así sin querer. Nestes momentos estou contento como, bueno, levar unha empresa costa, máis hoxe en día que está todo moi
pero, bueno, podemos decir que estamos vivindo desto ben e facendo algo que a mí me encanta. Al final teño que estar en bares, restaurantes, vendendo un produto que é moi bonito. O mundo do viño é moi bonito, é moi apasionante. Gracias a eso, pois viaxo moito. Eu, por exemplo, outro día estuve pensando solamente as veces que fun a Francia, tanto por campeonatos, porque por campeonatos fun a 12 máis ou menos, algún fui de coach, acompañando equipos, máis en champán, que é unha das miñas especialidades, pois casi 30 viaxes a Francia fixen polo mundo do viño. Entonces, bueno, viaxar tamén é algo que a mí me encanta, sobre todo para ver bodegas que estás traballando, pois, hombre, me considero afortunado. A verdade. Bueno, isto nos levaría... Eu estaría falando unha semana con vostede, pero Francia sigue sendo a capital do mundo, temos que copialos, non? No que o mundo... Do viño. No que o viño, sí, hai que decir que sí. Estamos aí, pero... Estamos no podium. Desde logo que estamos no podium. Pero Francia está un escalón. Sempre van por diante, normalmente cando moita xente que está facendo viños aquí en España, pois intenta parecerse a viños de alá. Eso é indudable. Cada viño ten que ter, ou cada copa ten que ter o seu viño, ou isto é, bueno, pero con xeito, con sentidiño? Se somos capaces de acertar a copa, a forma da copa para cada viño, vamos a disfrutalo moito máis. Claro que se pode beber calquer viño en calquera copa, pero cando entendes un pouco desto, es capaz de acertar, se vai o disfrute moito maior. Vale a pena unha boa copa? Vale a pena sempre. É algo que é unha inversión, a veces rompen estas copas, mira, as copas do campeonato, que é unha copa, bueno, de unha gama alta, media alta, unha copa que no mercado anda sobre os 20 euros a copa, hai nas bastante máis caras. Correcto. Pero se eres amante do viño, hai que ter unha copa dese estilo. Vamos, seguros, porque senón te estás perdendo cousas. Influye no sabor e na presencia e na valoración do viño. Cantas veces eu teño, bueno, como teño polo bar, teño bastantes estilos de copas, estás con un que ese viño non é o adecuado, cambias de copa e cambia totalmente. Digamos que para os non iniciados, hai que ter vergonza de non saber ou non entender ou equivocarse á hora de catar un viño? Para nada. Nunca, non? Nunca, é que, vamos... E os mozos, a xuventude, que, bueno, non, é que a min o viño, non, é que... É un problema que outro día me preguntaban, que é verdad que a xente xoven non está bebendo moito viño. Sí que para min é algo que me preocupa algo, porque ao final... é un mundo que quero moito, quero que siga crecendo. A cultura do viño. E que ademais para sitios como aquí, que onde estamos nós, é importante que haya consumo de viño, porque senón estamos, toda esta xente que está vivindo No, pero é un modo de vida e é un modo de vida, exactamente. É unha cultura, non o exceso, pero senón isto é salud. Evidentemente, para mí a cultura é salud, porque o viño, como todo, hai que saber beber con moderación. Como comer. Non podes comer marisco todos os días, é malo, non? Pois terás algún problema, do que sea, tendrás algún problema. Co viño, o mismo. E tampouco se pode... Miña abuela viviu hasta 90 e pico anos, bebía viño todos os días, me enseñou a min a beber viño cando era un pequeno, que me poñía aquí a beber viño, que sea con azúcar e con pan que facía ela, que estaba espectacular. E aí está, conozco xente, todo con moderación é bo. Entonces, a xente xoven que non está vendo moito viño, pois habería que facer algo. Tamén sempre digo que a culpa non é sempre dos demais, a veces é nosa, non? Que é a mellor que non estamos facendo ben para que non se beba máis viño. Porque, bueno, en outros países, en Francia bebe máis ou menos consumo per cápita o doble ou un pouco máis que España, Portugal é o triple, bueno, pois a mellor hai que ver que hai que facer para animar a xente, que ser menos snob a hora de falar de viño, porque moita xente, incluso cando ven as nosas catas, que levamos 20 e pico anos facendo catas, e algún, paso de ir porque eu ali non teño ni idea, non, que va, veñen un día e aos 5 minutos están integrados. Hai que respetar e hai que animar. Señora, onde quedanos é un tema, isto é un tema de tempo, a min aprétame o taxi. Volvemos outro día.
hai un viño que poida ser canalla ou un viño que poida ser, non sei, perfecto, excelente? Que sería un viño canalla? A ver, non lle poña nombre, pero defino o viño. No, para mí un vino canalla, un viño, estou pensando, pois un viño de perfil atrevido, diferente, fácil de beber, pois un viño destes que está facendo agora con burbujas, estilo un pet nat, que é un viño que non é como un método champanual, segunda fermentación, en botella, son viños máis fáciles de beber, máis económicos, viños que teñen menos alcohol, por lo tanto, teñen máis bebibilidade, como digo eu. Entonces, ese perfil de viños son atractivos incluso no color, xogan con soras wine, con colores máis atractivos. Para mí eso sería... Os rosés para as mulleres, por ejemplo, claro. Bueno, para ellos no, para todo o mundo. Bueno, pero principalmente. Principalmente, ¿no? O objetivo dos rosés ou dos sais ou dos... Hai viño, incluso viño sin alcohol, que ahora mismo se está... Que eu empeza. Ainda non provei un viño sin alcohol, fai tempo que provei un. Bueno, xa en Rías Baixas. En Rías Baixas hai un que me gustaría probar, outro día non... Estuve a punto non... Mira, se eso fai que se venda uva e se venda un produto, leve riqueza e a xente disfrute, es que está claro. O precio nunha botella de viño representa sempre calidad ou a veces? Normalmente, sí, pero hai casos en que de ninguna forma... Pesa máis a marca que a calidad do viño? Marca, porque ao final, bueno, a marca, o marketing é importante. Moita xente, moitas bodegas prefiren invertir en eso que en... Que na viña. Pero bueno, pero que ten que haber de todo. Claro, bueno, pero... Gracias a eso, mellor... Vostede está aquí como experto para axudarnos a entender isto. Eu que podería, se me preguntas, podo decirche, este viño, pois, polo que vale, para mí non ten a calidad. Claro. Este en concreto, pero son casos en concretos. Claro, no, aí non queremos entrar. Sí, claro, non vou entrar tampouco, pero quero decir que... No, pero quero decir, unha botella de viño 10 euros, unha botella de viño 20 euros, 30 euros, 50 euros... Mira, eu teño disfrutado con botellas de 10 euros e de menos, tanto como con botellas de moito máis caras. Claro, unha botella de 100 euros, sí. O que hai dentro é viño ou é marca? A ver, unha botella de 100 euros normalmente suele ser un viño de unha calidade, pero se estás tomando ese viño non estás tomando no momento adecuado, porque os viños son un viño de 100 euros é un viño que está feito para beber dentro de 5 anos. Se o bebes ahora, pois o viño está, digamos, un 20% do que vai a ser. Estás equivocándote no momento, no que o viño non sea bo. Pois a mellor un viño de xoven de consumo inmediato vas a disfrutar máis que do outro, sí? Porque o outro mellor pois está demasiado astringente, ten incluso todo o contrario, fai o efecto contrario e vaiche a gustar menos. Entonces, para eso está o conocimiento, para eso está ler, para eso está probar moitos viños e saber. Un viño de 1000 euros xa non é viño, é outra cousa, non? Viño de 1000 euros, pois non tuve a suerte de probar moitos. Non podo decir que ningún, algunha vez probar, que me han invitado, evidentemente hai un límite, posiblemente o límite para gastar en viño sea máis alto que de outra persona, porque me dedico a isto, porque é o meu mundo. Forma parte da formación. Pero un viño de 1000 euros, aí sí que estamos, aí sí está pagando outras cousas. Por eso. É que nin o mellor viño do mundo vale 1000 euros. Estánse pagando outras cousas, exclusividade, pois, sobre todo. Dedíquelle o último minuto que nos queda, señor Aragunde, en Galicia, pero principalmente as Rías Baixas. Como está evolucionando e como está vendo? Porque, digamos que as denominacións e as adegas e os enólogos evolucionan cos anos, tamén nós evolucionamos cos anos, non? Quero dicir que o que usted hoxe valora, ao mellor non o valoraba tanto, valoraba outras cousas hai 10 anos, non? Cando cataba os viños, non? Todos os mundos vamos evolucionando. Como ve agora a evolución? Pois mira, en Galicia, en concreto en Rías Baixas, temos a suerte de que, digamos, que vamos a favor de corriente. Vamos a favor de corriente porque a tendencia mundial son viños frescos, aquí temos viños frescos, os viños blancos ahora teñen moito máis consumo, entonces temos un pouco todo a favor. Rías Baixas sigue estando aí, entonces a Albariño é unha variedade moi agradecida, ten ese punto chispeante eléctrico que ten esa acidez que moita xente incluso critica, a veces creo que por envidia, non? Os de fora. De feito, moita xente do mundo do viño di con envidia
que suerte temos desta acidez, porque temos un suelo que proporciona unhas variedades que van en consonancia con ese suelo. Entonces, agora o que o mundo do viño quere son viños así, frescos, eléctricos. E nos tintos, como veo os tintos galegos? E da de Rías Baixas, por exemplo? Os tintos galegos, os tintos de Rías Baixas son viños que son un pouco máis complicados de entender que outros, por exemplo, a variedade de Mencía, que é a máis popular aquí en Galicia, pero cada vez estou vendo cambios. De feito, aí atrás probei un viño de aquí que nunca había probado esa variedade, pero non ese estilo, porque as técnicas, as formas, as modas de como os enólogos fan os viños tamén van cambiando. Claro, e están aprendendo a domalas. Evidentemente. Entonces, son viños tamén necesitan tempo en botella, son viños de consumo, non para consumir agora, porque senón a acidez molesta. Pero cando tomas un viño no seu momento, con varios anos, un caíño, un espadeiro, un de aquí, eso é espectacular. Es que esta semana probei un de espadeiro que nos puxeron as cegas e non sabía que era espadeiro. Estaba increíble, pero increíble. 20 segundos para os espumosos galegos. Pois espumosos galegos que... De Rías Baixas. Sí, os de Rías Baixas, que ao final somos os que máis estamos facendo. Pois digo que estamos aínda nun momento empezando, pero que hai moita potencialidade. Non só co albariño, senón con outras variedades, como caíño, como espadeiro. Sin complexo ningún cos de champaña. A ver, non hai que compararse. Pero podo che decir que probei champáns moito peores que espumosos de aquí. Por eso. O sea, en champán, que ten fama de feito, son sin duda os mellores espumosos do mundo. Pero non todo, pero hai de todo. Os mellores seguramente están aí, seguramente non están en champán. Pero hai champán que eu non os bebo. E hai espumosos de aquí que cada vez me están sorprendendo máis. E probei algún, e máis, no primeiro concurso en Villa García, puxen un espumoso de aquí, de 23 equipos que había, 18 dixeron que era champán, porque era un viño que estaba no seu punto. Señor Aragunde, remate o que quera decir en un minutiño como resumo de a charla de hoxe, como resumo do Campeonato de España. Supoño que vostede vai estar no Campeonato do Mundo, polo menos, non sei se como catador, pero este ano creo que como observador. Este ano me toca estar no Campeonato do Mundo porque o equipo que ganou, que os conozco, pois me pediron que fora eu ali, entonces xa estou cambiando a agenda para estar con eles. 3-4 de octubre en Jura. Sí, exactamente. Sí, estarei ali. Nada, que estou moi contento de que do como transcurriu este campeonato. Claro. Porque a verdad que les recibimos moitas felicitacións da organización. Teño que aproveitar para dar tamén as gracias a Jacobo Aragundo, meu irmán, que é un gran organizador, ten unha empresa que no Turismo Rías Baixas que está acostumbrado a facer este tipo de cousas, moito máis que eu, e que a min é unha satisfacción ver que moita xente se está agradecendo, felicitando, e sobre todo felicitando por o pueblo de Cambados, pero moitísima. Agora viña en coche pa aquí, chegoume un WhatsApp, unha captura de Instagram, donde poñían a Cambados o sitio. Temos a suerte que tuvemos un tempo estupendo, te veches en Martín Codas e vistes que fabuloso, e que a verdad que, estou moi contento, e posiblemente pronto hai que ir por outra zona de España, volveremos aquí, porque xa tuve unha reunión cun alcalde daqui da zona, do Salnés, que me pediu que a próxima vez se fixera aquí, que o que fixera falta, entonces, posiblemente volvamos pronto, pero bueno. Bueno, un placer, moitos éxitos, e a seguir neste mundo tan maravilloso, tan diferente, tan cheo de matices como é o mundo do viño, e que tanta economía deixa dende o punto de vista da viticultura, da enoloxía, do viño, pero tamén do enoturismo e do paisaxe, non? Exactamente, pues nada, gracias por invitarme, cando queiras volvemos. Un placer, un abrazo. Nos vamos a publicidade, llamando aos patrocinadores, volvemos e recibimos a Beatriz Rey, portavoz do BNG no Concello de Padano, non o perdan. Hasta ahora mismo, moitísimas gracias, Luis.